A lascivia defínese como a inclinación desmesurada aos praceres sexuais. Lascivia é unha palabra que non evolucionou dende a creación do seu termo latino. A súa raíz las é indoeuropea e significaba estar ansioso. Ao engadirlle o sufixo civia adquire o significado de estar ansioso pola libertinaxe en calquera campo. Actualmente emprégase para facer referencia ao ámbito sexual. O termo sinónimo de lascivia e máis comunmente empregado é luxuria. Forman parte da súa familia léxica o adverbio lascivamente e o adxectivo lascivo. Coñécese noutras linguas como luxuria en catalán e castelán, lizunkeria en éuscaro, lust en inglés e luxure en francés. Na mitoloxía grega, a personificación da lascivia é Afrodita. Hai quen pensa que é a personificación do amor romántico, pero é a deusa do amor no sentido sexual. Practicaba a prostitución ritual e adoita ser relacionada co mar. Na mitoloxía exipcia, a deusa da lascivia é Anuket. É chamada a Estreita polas gargantas do Nilo, aínda que adoita producir confusións ao interpretalo noutro sentido. É quen fertilizaba os campos en época de inundación. É representada dándolle o peito ao faraón e o seu animal é a gacela. No Divino seinete o cuarto vagón é o da lascivia. Este é un vagón que está totalmente escuro e hai moito ruído. Añón non entra. Curros pretende durmir neste vagón, pero tan pronto como se deita nota un beixo na súa meixela. Neste vagón non te podes durmir se non queres ser asaltado. <clears throat> Os pasaxeiros deste vagón son casualmente persoas beatas, criticando así Curros a propia contradición dos crentes contra as leis que rexen a súa relixión.